Ola, benvidos a un novo vídeo de Nubes Baixo Ti. Eu son Eira e neste vídeo teño que darvos unha noticia moi importante. O mellor algúns xa o sabedes porque xa o publiquei polas miñas redes sociais, ou vamos que está o título, pero este ano vou participar no LGA por 15. Neste vídeo o que vou facer é explicarvos que é iso, que vou facer e como podedes ir ou como podedes verme e todo iso. Porque, como xa vistedes tamén no título, vou a sortear entradas para ir verme. Así que vamos comezar polo principio e vamos decir que é o LGA por 15? O LGA por 15 é unha xornada no que a xente vai dar charlas sobre as súas ideas, reflexión sobre a lingua e con o objetivo de intentar reflexionar sobre a situación do galego, como se pode mellorar, como se lle pode dar máis prestixio, etc. Entón, a verdade é que me parece algo super interesante e moi guai. Ademais, as persoas que imos dar as charlas somos todos de diferentes ámbitos, diferentes idades. O único que somos así algo iguais é que vamos dous youtubeiros, que somos aquele e eu. Pero vamos, que o resto son todos, pois, desde unha bióloga, unha deportista, unha xornalista, un músico, un empresario, bueno, hai de todos os ámbitos, entón poder coñecer o galego desde diferentes ámbitos, diferentes experiencias. Eu, por exemplo, do que vou falar é como converterse nun motor da lingua. A miña experiencia cando fui ao instituto e era a única persoa en falar galego da miña clase e como foron cambiando as persoas ao meu redor ao estar en contacto comigo, non? Como foron cambiando, refiro ao meu ámbito lingüístico. Non sei, creo que me parece moi interesante. A mí cando me deron esta noticia de que podía participar, que foi xa antes do verán, a verdade é que me fixo super feliz. Primeiro non sabía o que era, pero unha vez que me puxen a investigar pareceu unha idea estupenda. E non sei, que teño moitísimas ganas de participar, a verdade, porque, bueno, se algún xa me coñecedes, sou unha persoa que me gusta moito falar, e falar en público tamén me gusta, expresar as miñas ideas, e se con eso podo poñer o meu mínimo grande area a que a situación do galego cambie un pouco, a que se normalice un pouco máis, a que alguén empece a falar galego, vamos, é que eu estou encantadísima. Porque sabedes que a mí me gustan moito estes temas, estou moi comprometida ca lingua. Facer calquera cousa que poida chegar a normalizar un pouco ou axudar a situación, a verdade é que encantadísima da vida. Aparecerá por aquí de repente donde é que na Sala Capitol, en Santiago de Compostela, é ás 6 da tarde e o 15 de novembro, que non é o xoves seguinte, senón é o seguinte. Vou vos dar 4 opcións cos que podedes ver, non? A primeira é mercar a entrada. A entrada costa 6 euros por venta anticipada e podedela mercar en salacapitol.com ou vou ler a dirección Tenda a Reixa, Rúa do Hórreo, 46, Compostela. Podedes mercala anticipada nesos dous sitios e costa 6 euros. E despois podedes comprala na mesma taquilla, o mesmo día, que son 10 euros, vale? A terceira opción é, se non queredes mercala de ninguna desas maneiras, podedes participar no sorteo que vou facer de 4 entradas. O único que tedes que facer para participar no sorteo é estar suscrito á miña canle, que seguro que xa estades, e deixarme un comentario de calquera cousa. Se me queredes deixar outro comentario e non queredes participar, pois indicadmo no comentario e xa está. O sorteo vai se acabar o próximo sábado. As entradas non vos vou enviar ni nada polo estilo, xa me porei en contacto coas persoas que leven as entradas e o propio día xa estará na billeteira pois o seu nome e solamente terán que recollelas ali cando xa este no evento. E a cuarta opción é velo en streaming, porque suben todo o evento en streaming e despois a canle de Cotenol suben os vídeos pois, de cada intervención. De feito, se non vos quedou moi claro de que é, de que estou falando, coa miña explicación, podedes ver nesa canle os vídeos de anos anteriores para ver un poquinho de que vai o tema. De feito, por exemplo, xa foi unha youtubeira ano pasado, Nuria Espasanik, que foi a que foi comigo, que abro de Play e tal, seguro que vos soa, tamén foi ano pasado e a verdade é que a súa charla está moi interesante, por se a queredes ver. Espero que me saia moi ben, que non me atrapalle e que, bueno, que vos guste se o ides ver. Así que nada, que recordade un comentario e xa participades no sorteo das 4 entradas. Se queredes enterarvos as cousas antes, pois podedes seguirme polas miñas redes sociais. Ademais, seguro que o propio día do evento estarei subindo cousas, sobre todo a Instagram, pois de como me vai indo e todo eso, bueno. Así que nada, que vos deixo por aquí esta boliña para que vos suscribades e por aquí o noso último vídeo por se non o vistedes. Así que nada, un bico sabra nube.